Que sí. Que se aspiras un pouco de lixivio e desinfectas o nariz e matas o virus. A mascarilla é un perigo. Podes afogar e contaminarte co CO2. E pode facer que teñas unha neumonía bacteriana. As PCR son unha mentira. Non detectan este coronavirus. Só din que hai virus, pero non cal. A vacina. Imos morrer todos. Unha cadea de WhatsApp que nos chega a un grupo familiar, unha montaxe que atribúe unha autoridade unhas declaracións moi polémicas, unhas declaracións antigas que descontextualizadas e cun verniz de manipulación adquiren unha nova dimensión. Estamos libres de caer na trampa da desinformación. En tempos de pandemia, as noticias falsas, as mensaxes manipuladas ou directamente inventadas poden desembocar en graves problemas para a sociedade. Unha situación sen precedentes, o impacto das medidas que se tomaron e a gravidade da crise, cunha gran cifra de falecementos, xeraron unha importante inquedanza na poboación. E aquí, neste río revolto, como noutras ocasións ao longo da historia, xorden elementos que pretenden colocar as súas mensaxes. En esta ocasión, tiñan un campo ben sementado para desenvolver o seu cometido. Un ecosistema de comunicación que se está transformando e que foi escenario de notables conmocións nos últimos anos. As mensaxes informativas neste contexto e xa previamente basicamente chegan de novos actores que están no ecosistema comunicativo. Os medios de comunicación tradicionais ou medios nativos digitais non son os que máis contribúen a noticias falsas, si ás veces aspectos de desinformación, é dicir, noticias erróneas, mal planteadas, sesgadas, que é unha cousa un pouco matizable, é dicir, un pouco diferente. Non? Pero boa parte da desinformación e das noticias falseadas chegan de novos actores. E como se pode abordar este asunto da desinformación? Ás veces resulta bastante complicado. A polarización da sociedade, a mestura do método científico co debate político e a dificultade dunha parte da sociedade para asumir e interpretar as novas formas de comunicación agravan o problema. A raíz deste novo ecosistema comunicativo, xurdiron nos últimos anos diversas iniciativas de verificación que, ao xeito dunha vacina, intentan conter a propagación viral de mensaxes falsas ou desinformativas. Pero a responsabilidade individual e das institucións xogan, como acontece coa pandemia, un papel esencial para mellorar a situación. É difícil combatir a desinformación nun escenario no que se multiplican os fluxos e no que quen quere desinformar aplica as mesmas técnicas que a quen quere informar. E, por tanto, a única opción que nos queda é a alfabetización mediática. E, mentras non temos unha alfabetización, é dicir, un mellor coñecemento sobre como funcionan os medios e como se difunden e como se elaboran as noticias, a única solución que temos, ou a primeira, é desconfiar daquilo que nos sorprende excesivamente. E, por tanto, neses casos, verificar as fontes, é dicir, ver quen deu esa información, se algún medio que realmente confiamos nel, e incluso se confiamos nel, e é moi sorprendente ver un pouco a trazabilidade, é dicir, toda a orixe desa información. Así que xa sabes, a vacina contra a desinformación tamén hai que poñela, e ti podes axudar a producila.